na praia de San Bartolo, no concello de Barreiros, un dos concellos que ten as praias máis bonitas de España. Estamos denunciando a situación que tense vivido hai casi 4 anos. Nin o concello de Barreiros, nin a Administración Xeral do Estado fixeron nada por arranxar esta situación. O que fixo foi pensar os accesos e desde esa data non se pode acceder a esta praia. Todos os accesos están pensados e tanto os habitantes de Barreiros como os visitantes non poden disfrutar desta maravilloso lugar. E instamos a que se arreglo cantil, se retiren as rochas e se abra e que se permita o acceso a esta maravillosa praia. O Concello de Barreiros ten nas súas praias un recurso natural e ten un atractivo turístico que influye na economía moito deste concello. Esta praia leva 4 anos, este vai ser o 4º ano cerrado, leva desde xaneiro do ano 2021 pechada. Hai un fozo a ver de 3 metros de anchura e uns 10 metros de altura. Non se pode permitir. Por lo cual, estamos ao goberno municipal. Se pode ser hoxe mellor que amanhã, que lle din unha solución a isto, desde o Parlamento de Galicia, desde o goberno municipal e tamén desde o Senado, para que a praia de San Bartolo volva a recuperar o seu esplendor que tuvo sempre. Esta praia nunca estuvo cerrada, por lo cual, se caen unhas pedras, habrá que sacala e habrá que facer as obras que hai que facer. Iso facemos público isto en este momento por seguridade para todas as persoas que andan por este paseo a 3 metros ou 2 metros teñen un auténtico perigo. Estamos aquí con 3 senadores do Goberno de España, do Partido Popular, con 2 concelleiros un pouco para criticar e demandar que, por favor, que fagan unha actuación nesta praia de San Bartolo. Desde xaneiro de 2021 esta praia está pechada, teñen unhas vallas de xoguete, como son estas, non? Hasta ahora pues non pasou nada, pero pode pasar. Entonces, nós o que demandamos, teñamos pensado nun pleno, que era o día 12 de agosto, pois un pouco demandar que tiñan que enfrentar. Pode haber un peligro moi grande e xestionar con costas os arreglos de alo menos 2 accesos. Hai que facer un proxecto urxente, xa está tardando, xa imos para 3 anos e medio e xa nos acabou a paciencia. Os veciños non merecen esta inoperancia.